Bueno, mira, o Espírito de Gina, o primeiro realmente foi un relato, nace como un relato, como unha parte do libro Capitol Última Sesión, que é un dos libros relatos que teño dedicados ao cine, non? E entón o reservei, porque me parecía que podía dar co tempo unha novela, e isto xa fai 10 anos, non? Que é o proceso digamos, de xestionar a novela, non? De todo o que foi xenerala uns 10 anos aproximadamente. Entón, naceu un pouco tamén dos meus recordos como exhibidor, meus recordos como neno que iba ao cine naquel momento, pensa que está ambientada nos anos 60, non? E entón un pouco xuntando todo eso, é dicir, o que en orixe é un relato produto duns recordos, ao final acabou sendo un pouco unha novela. Bueno, eu ao lector o que lle diría é que cando se teña as súas mans o Espírito de Gina, que saiba que vai haber, sobre todo, unha declaración de amor ao cine. Eso basicamente. E despois unha mirada hacia unha época que non é en absoluto nostálxica, que senón que está interpretada en clave de agora, pero que ao mesmo tempo quere facer pasar un rato agradable, non? É do que se trata.